Alejandro Enríquez explicou que o documental Rapa, Xente o Monte revela o lado menos visible da festa tradicional da Rapa das Bestas de Sabucedo. O director confesou que levaba anos asistindo ao evento, pero nunca tivo intención ningunha de facer un documental, ata que comezou a implicarse activamente nesta tradición. Foi entón cando se decatou de que a realidade non estaba a ser contada. A complexa relación entre o territorio, a xente e a vida salvaxe, a historia dun triángulo esquecido que ninguén estaba a narrar. O documental pon o foco nunha realidade agochada, a desaparición progresiva das bestas no monte e o esmorecemento da comunidade que a rodea. Mentres miles de persoas acoden cada ano á festa, poucos reparan na verdadeira loita que se libra fora do foco. A defensa dun territorio cada vez máis baleiro, onde os conflictos dos cabalos reflicten os da propia aldea.